Pois Mondariz empezou en 1873. Realmente as aguas coñecíanse xa de antes. A través dun médico que cruzaba todos os días o río, miraba uns afloramientos de carbónico e procedeu a analizar as aguas. Bueno, a nosa principal diferencia é que nós somos un produto dunha excelente calidade que xurdiu dende o punto de vista da saúde e temos un valor diferencial que é o compoñente saudable da nosa agua. Nos non somos un agua de abastecimento, que é un servicio público, nós somos un alimento. Para nós, pertencer a Galicia Calidade é establecer unha sinerxia entre dúas marcas de valor. Por unha parte está Mondariz e por outra parte está o nome de Galicia. Galicia ten dúas características para min que fan diferenciais con o resto das comunidades. Primeiro, que é unha rexión que se caracteriza polo bo comer e polo bo beber. Os galegos, o produto galego é un produto de moita calidade. E, por outra banda, temos outra característica os galegos é que temos moitos embaixadores alén dos mares, porque, desgraciado ou afortunadamente, moitas veces tuvemos que salir do noso territorio para ir a buscar o pan, non? Entonces, vincularnos a Galicia significa ter moitos clientes e ter moito prestixio.